Un ano máis, a Mancomunidade Barbanza Arousa estará presente no stand de Turismo de Galicia en Fitur. O mércores é a data elixida para a presentación da Emoción por Descubrir, unha aposta polo turismo activo, cultural e natural, con gran presenza da enogastronomía. A Mancomunidade dará a coñecer os detalles do proxecto de sustentabilidade turística financiado cos fondos Next Generation. Nos vamos a presentar desde Barbanza Arousa, pois con unha gran satisfacción para presentar o proxecto de sustentabilidade, non? Ali o tempo que vamos a ter ali de exposición vai ser para falar dese proxecto e dos beneficios que pode traer para a nosa comarca, pois a digitalización que conleva, a recuperación de patrimonio, a posta en valor da nosa gastronomía, que é o objetivo principal do proxecto, e dar un pouco a coñecer, utilizando tamén recursos audiovisuais que os en día en Fitur, se non levas un vídeo potente, quedas un pouco diluído, porque a tecnoloxía, os drones fan que existan auténticas vídeos que representan moi ben as paisaxísticas e a beleza dun lugar, e nos temos que estar aí, porque é outra das nosas grandes valores, non? A paisaxe. Barbanza Arousa participará tamén noutras presentacións programadas en Fitur relacionadas cos recursos turísticos dos concellos de Barbanza, como, por exemplo, a Ruta das Fervenzas. Asistiremos a todas os actos de presentación aos que sexamos convidados, especialmente aqueles que teñen que ver con nós. Por exemplo, do Concello de Pobre iremos ao das fervenzas, que están as fervenzas do Río de San Xoán, a fervenza da Minxerela, as augas brancas que se coñecen aquí na Pobra, pois tamén forman parte delas, e ali estaremos, e todas aquelas que teñen un pouco de relación con cada concello ten o seu interés de coñecer o que se está facendo no outro lado, que un pouco a interese de visitar feiras como esta.